Welcome, Explorers! Hoje trazemos um novo segmento, Arqueoclass. E vocês pediram e nós vamos trazer. Hoje o nosso primeiro Arqueoclass é sobre Arqueologia Pré-Histórica. E como convidado temos o professor Dr. Carlos Rodrigues Relan, que é professor da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas. Vamos falar de calhau outra vez. É que nem aqui! Calhau, pedras, pedrinhas, pedronas, seixos, sílexes. Então, professor, começaremos pelas perguntas mais abrangentes. O que é pré-história e a arqueologia pré-histórica? No que se refire ao que é a prehistoria realmente, como vocês saben, o ser humano ten ese afán por clasificar todo, incluído o tempo, non? E a prehistoria pois, sería aquel período de tempo que transcorre antes da invención ou da adopción da escritura. Digo invención ou adopción porque hai grupos, hai determinadas comunidades que van a inventar a escritura, mentres que outras a van a adotar por contacto con comunidades que xa a posuían. Pois, entón, digamos que a división fundamental do tempo, do noso pasado, sería entre a prehistoria e a historia. A historia a partir de que se inventa ou se adopta a escritura, e antes deso, antes de ter as testemunhas escritas, o que temos é a prehistoria. Un canto, digamos, as súas delimitações temporais, a prehistoria normalmente faise iniciar, ou o seu inicio sitúase cando aparecen as primeiras ferramentas fabricadas polas especies de homínini que precederon ao ser humano. Por exemplo, pois, poderíamos considerar que a prehistoria se inicia pois, cas primeiras ferramentas olduvallenses, un tipo de industrias líticas, un tipo de ferramentas en pedra que aparecen en África aproximadamente fa 2,6 millóns de anos e que se asocian co Homo habilis, e incluso hai nos últimos anos apareceron un novo tipo de ferramentas de pedra, os lomequienses, que terían aproximadamente 3,3 millóns de anos e que están asociadas a unhas especies denominadas Kenianthropus platensis ou Australopithecus afarensis. Digamos que ese sería o inicio, máis ou menos, convencional da prehistoria. Na Península Ibérica poderíamos situala, se queren, cas primeiras evidencias da presencia destes hominini, que estaría aproximadamente entre 1,2 e 1,5 millóns de anos, grazas a sitios como Atapuerca ou Orza en España, máis ou menos, como eu digo, sería o inicio da prehistoria, entre 3,3 e 2,6 millóns de anos. En canto ao final da prehistoria, é un tema un pouco máis complicado de establecer porque varía de acordo cas áreas xeográficas que consideremos. Por exemplo, obviamente, se a prehistoria finaliza ca adopción ou ca invención da escritura, pois o final da prehistoria dependerá de cando aparece a escritura en cada unha das áreas ou rexións do planeta. Por exemplo, na Mesopotamia, entre os ríos Éufrates e Tigris, no actual Iraque, a escritura desenvolvese por aproximadamente no 3000 a.C. Mentres que na Península Ibérica temos que esperar prácticamente até o século VII, século VI a.C. E noutras áreas do planeta a prehistoria terminou moito máis tarde. Por exemplo, cando se producen os contactos cas poboacións europeas, cos europeos a partir do século XV, sobre todo, despois de Cristo, obviamente. Entón, incluso en outras áreas, poderíamos considerar que hai comunidades que aínda non abandonaron a prehistoria, porque temos comunidades de cazadores e recolectores vivindo pois, na selva amazónica ou en outras áreas do planeta que aínda non teñen desenvolto a escritura e, polo tanto, por decirlo así, entre aspas, viven na prehistoria. Consecuentemente, se a prehistoria, este período de tempo que vai ata o aparecimento da escritura, pois a arqueoloxía prehistórica, digamos que é a parte da arqueoloxía que estuda precisamente ese período de tempo. Así, dentro da arqueoloxía prehistórica, pois temos a arqueoloxía paleolítica, a arqueoloxía do neolítico, a arqueoloxía da idade dos metais, etcétera, etcétera, etcétera. Sabemos
Sabemos que a arqueologia é uma temática que apresenta subdivisões. Contudo, que tipo de espólio é possível encontrar em escavações desta cronologia? Bueno, isto é unha cuestión un pouco ampla, se queren, un pouco complicada, porque, como dixemos pois na pregunta anterior, podemos deducir que a prehistoria que é un período de tempo de enorme duración, non? Máis de 3 millóns de anos, de facto. 3 millóns de anos dan para moito. Por conseguinte, nas excavações prehistóricas vamos a encontrar unha enorme variedade de obxetos e de estruturas, dependendo da cronoloxía que estemos a estudar, que estemos a escavar. Se estamos a escavar sitios paleolíticos, vamos a atopar unha serie de obxetos, un tipo de espolio. Se escavamos sitios neolíticos, vamos a atopar outro tipo de espolio, e obviamente se escavamos sitios da idade do cobre, do calcolítico ou da idade do bronce, vamos a atopar outro tipo de espolios. Entón, obviamente, depende moito da cronoloxía que vayamos do sitio que vayamos a escavar. En ese sentido, para as cronoloxías máis antigas, probablemente o que vamos a encontrar vai ser quase exclusivamente obxetos de pedra. Por qué? Porque os obxetos de pedra son normalmente os únicos que ten sido capaces de resistir a pasaxe do tempo. É dicir, dense conta que un período tan longo como pode ser 1 millón de anos, 2 millóns de anos, son moi poucos os obxetos que son capaces de resistir o paso de tal cantidade de tempo. Así, por exemplo, o habitual nos sitios paleolíticos é atopar ferramentas en cuarsito, en sílex e outras materias primas que eran utilizadas pelos nosos antepasados para preparar os seus alimentos, as peles que vestían, etc. Xunto con estes, que outro tipo de elementos van aparecer, por exemplo, nos sitios paleolíticos? Pois os propios restos óseos, tanto dos nosos antepasados, os restos fósiles, os cráneos, outros restos dos corpos dos nosos antepasados, así como tamén os restos óseos das especies cas que convivían e moitas das quais se alimentaban. Pois é moi habitual, por exemplo, nas grutas prehistóricas, atopar os restos de osos das especies consumidas, pois sexan bisontes, sexan mamute, etc. A medida que vamos avanzando no tempo, pois, bueno, a cantidade e a variedade de materiais, de espolio, a diversidade de espolio que temos vai a aumentar, non? Pois a larga van a aparecer, por exemplo, obxetos feitos en oso e mesmo en madeira, por exemplo, lanzas, agullas de oso, arpois, outro tipo de ferramentas feitas en oso, adornos tamén feitos en oso. Vamos ter tamén as primeiras representacións artísticas, incluso os restos das primeiras vivendas. Logo, a partir da adoción da agricultura, a partir do neolítico, pois ainda vai aumentar máis a cantidade e a diversidade do espolio. Vamos ter, por exemplo, restos cerámicos, e incluso tamén restos metálicos, cobre primeiro, bronce despois, así como xa estruturas complexas, vivendas, cabanas e incluso monumentos, tais como os dólmenes. Entón, en definitiva, pois digamos que é unha enorme diversidade e variabilidade de espolio en función da cronoloxía e do tipo de sitio que estemos a escavar. Ok, tinha só outra pergunta em relação ao espólio. Em termos de estruturas, que tipo de estruturas é que ainda conseguimos encontrar? Ben, as estruturas, pois, obviamente, van variar moito en complexidade segundo nos vayamos, digamos, afastando ou achegando no tempo. Por exemplo, no Paleolítico apenas vamos a atopar restos de estruturas. E o que vamos a atopar normalmente vai ser en grutas, no interior das grutas vamos a atopar buracos de poste ou acumulações de pedras que tiñan como finalidade, pois, por exemplo, construir paraventos ou algún tipo de estrutura percível que permitise, por exemplo, evitar a entrada do vento no interior da gruta. Ou tamén, por exemplo, acumulacións de cunchas que o que facían era aislar o corpo, por exemplo, o sitio onde estaban as persoas da humidade do xan nas grutas. Entonces, este é o primeiro que vamos a atopar nos sitios paleolíticos. Tamén aparecen máis adiante, xa no Paleolítico superior, que é a fase final do Paleolítico, en algúns sitios aparecen xa cabanas ao aire libre, moitas delas fabricadas con
restos de mamutes, por exemplo, son moito famosas as de Molodova e outros yacementos, donde realmente aproveitaban, por decirlo así, os restos dos mamutes para construirse as cabanas, non? Por exemplo, as defensas, as pelvis, os fémures, etc. Non? Logo, segundo o ser humano se vai, digamos, volvéndose máis estável en canto ás súas ocupacións, obviamente vamos a ir facéndonos paulatinamente menos móveis ou máis sedentarios en función de que no grau no que vai aumentando esa sedentarización, obviamente vamos a investir máis tempo e máis esforzo na construción de estruturas, porque vamos pasar máis tempo nelas. Non é o mesmo unha cabana na que vamos a estar vivindo un mes, 2 meses, 3 meses, que xa un sitio onde vamos a pasar 1 ano, 2 anos ou incluso vamos a estar asentados de forma permanente. Entón, obviamente, en ese momento vamos a empezar a esforzarnos máis, por decirlo así, na construción das estruturas. Vamos a empezar a ter vivendas xa, pois, por exemplo, as longhouses, as casas compridas do Neolítico, que moitas delas son de ata 35, 40 ou 50 metros de comprimento. Vamos a pasar tamén a cabanas construídas, pois, por exemplo, con adobe, incluso con pedra. Vamos a pasar a ter poboados complexos, incluso delimitados con murallas. Claro, isto vai avanzando, según vai avanzando, digamos, a prehistoria, vamos a ter cada vez máis, digamos, estruturas, hábitats máis complexos. Non é o mesmo, por exemplo, pois un hábitat que podemos atopar no Paleolítico Superior en Portugal que o poboado Vilanova San Pedro, que xa é, digamos, un poboado casi, por decirlo así, monumental en moitos aspectos, non? Entonces, obviamente, é igual que o espolio varía moito en función da cronoloxía e da tipoloxía do sitio que estemos a escavar.